superficie do océano, co surtidor a pleno rendemento. Auga cáelle sobre o lombo mentres entoaba a súa eterna canción de balea. E dixo para si: "Como me gusta cantar na ducha". Este era un insecto pau que se camuflaba entre as pólas dunha árbore, como unha poliña máis. En un día ao insecto pau saíulle unha folla. Este era un camaleón que non sabía cambiar de cor. Vendo que os demais camaleóns si podían, poñíase verde de envexa. Ás veces burlábanse del e poñíase vermello de ira. Chegou a enfermar e púxose amarelo. Coa febre deliraba e creu ver unha fantasma. Agarrou tal medo que se puxo branco. O pobre camaleón andaba negro. Para consolalo, a súa nai preparoulle unha torta enorme e púxose morado. O mundo está cheo de pequenos bichos, insectos e animaliños que se esconden entre as follas das plantas ou en pequenos buratos que fan no solo ou nas paredes. Todos, por moi feos que che parezan, son importantes para o ciclo da vida. Así que, cando pasees, ten cuidado e non os pises cos teus zapatos. Que desgraza, que tristura, tarantela, tarantula. A pobre araña Renata de oito patas perdeu unha. Que fará cos seus zapatos? Que fará coa pedicura dos seus sustos sin andar? Pobre dela, que será? O escarabello amarelo, que anda a mirar no espello. Outro engurra caño o pelo. Choronico moi tristeiro, pois non o leva nada ben iso de facerse vello. Fachendoso egoísta é o vermiño Bertomeu. Por moito que lle insistan, el non perde o seu chapeu. A que parezo un artista? Que elegancia! Non che chista? Pois non cho deixo, que é meu. Don Xoán e dona Xoaniña ándanse a facer as beiras. Casa comigo, Luliña, teño un burato, unhas leiras, e un alpendre de madeira, e un vestido de lunares para a noiva que me queira. Este é un conto moi serio. Mirade que maravilla. Fala de como Ramón abría e pechaba unha billa. Non ten nada de extraordinario. Eu na casa tamén abro e pecho billas a diario. Pero a billa de don Ramón é cousa ben singular, pois estaba nunha praia xusto á beiriña do mar. Logo de madrugar moito, a billa contento abría, e grazas a aquela auga a marea subía e subía. E á hora do xantar, el mesmo a billa pechaba, así a auga non saía e a marea baixaba. Pero un día colleu gripe, quedou na cama deitado, o pobre estaba maliño dun tremendo resfriado. Mirade o que aconteceu, o mar subía e subía e como ninguén o paraba, a auga todo cubría. A xente nadaba nas rúas, as casas todas molladas, nas leiras había peixes, pois estaban alagadas. Os veciños foron correndo para dicirlle a don Ramón: pecha a billa, ou non temos salvación". Pero el estaba dormido e non escoitou o aviso, ata que un cangrexo verde despertouno de improviso. Cando xa pechou a billa, puxo fin á inundación. A marea baixou toda, que alegría, don Ramón, e os nenos cantan na rúa. Pecha a billa, don Ramón, pecha a billa, pecha.